Hoxe tocaba volver ao cole despois dunhas longas vacacións de Nadal. Esta volta está condicionada polo aumento de casos, pero as familias precisan recuperar a rutina das clases. Había ganas de volver entre comillas, porque despois de tantas semanas de vacacións sempre custa un pouquiño. Pero, dende a miña opinión, o que temos que facer é ir normalizando isto, porque, bueno, o que se está observando é que si é un aumento de casos grande, pero os peques, pois non, a verdade que non, pode ser como un catarro malo no peor dos casos, e na maioría deles, pois nin se enteran. Esta mañá moitos nenos e nenas chegaban ao cole coa proba da saliva feita, seguindo as recomendacións da Consellería de Sanidade. Pois fixemos as probas pertinentes durante o Nadal, ao acabar o curso e máis, para ver se estaban ben, e, bueno, collimos o test de antíxenos que daba a Xunta e fixémolo antes de vir ao cole, claro, os dous fillos que temos. Os centros queixanse da falla dun novo protocolo ante esta nova situación, polo que están adoptando as mesmas medidas que no mes de setembro, implementando algunha máis, pero pola súa conta. Esta volta ao cole ven rodeada de incertezas. Precipitadas, sin muchas normas e intentando hacer y solucionando en función de lo que nos enteramos por la prensa, porque de la Consellería normas cero. Entonces estamos solucionando en lo que creemos que se debe hacer. La misma situación COVID antes de las vacaciones y adaptarlas. De momento, hoxe non se produciron demasiadas baixas entre o alumnado. No, eu por lo que estou vendo, as aulas que entraron están casi todas completas. Notificacións de momento, alumnado non hai notificado ninguno, solo 4 profesores e nada máis.